Pedro Sánchez presidiu o acto que iniciou a construcción da primeira fragata F-110 que xerará 9.000 empregos e que, segundo o presidente do goberno, asegurará o futuro do estaleiro de ferrol. O presidente do goberno central, Pedro Sánchez, visitou xe os estaleiros de Navantia en Ferrol, onde se construirá a primeira fragata do programa F-110, A través deste proxecto buscanse impulsar o desenvolvemento do tecido empresarial e industrial da comarca. Sánchez destacou o papel de Navantia no sector naval e sinalou que é o mellor momento para iniciar un proxecto que traerá estabilidade nun momento de incertezas. O de Ferrol tiene su futuro asegurado en el corto y en el medio plazo a través del programa F110 que va a impulsar el desarrollo del tejido industrial y también del tejido empresarial de toda la comarca. Un programa que está siendo ya la palanca para la transformación digital, como hemos visto precisamente en el vídeo, de este astillero y lo va a convertir en una referencia no solamente nacional, sino diría que internacional en materia de fragatas. El programa F-110 contará, como hemos visto en el vídeo, con una inversión directa, nada más y nada menos que de 4.320 millones de euros hasta el año 2031. que va a crear eh, unha media de 9000 empleos durante os próximos 10 años, tanto directos como indirectos. Sánchez subliñou o compromiso do goberno coas enerxías renovables para reindustrializar o país e puxo en valor a importancia do sector naval para reforzar a independencia enerxética. No acto tamén estiveron presentes a vicepresidenta segunda Yolanda Díaz, a ministra de Facenda María Jesús Montero, O vicepresidente segundo da Xunta, Francisco Conde, e o presidente da Deputación da Coruña, Valentín González Formoso,